Abenzoado o pobo que sabe honrar os seus artistas. Abenzoada a xente de Carballo, as veciñas e os veciños, por honrar a figura de tan grande mestre, Carlos Díaz o Xestal. Un nome que con só pronuncialo se nos provoca sorriso. Mais ou menos, aí se riu. Pode haber maior legado que ese. Eso sí que é un triunfo absoluto. É moi bonito querer o lugar onde naces. Pero é ainda máis fermoso elixir ti o lugar onde queres vivir, honralo, traballar por el e ofrecerlle o mellor dos teus esforzos. Foi o que fixo Carlos Xestal, que quixo vivir no Seixo, en Lema, que primeiro achegou todo o seu talento como artista, que naqueles anos loitou para que viñese a luz eléctrica, que impulsou o coro Aires de Bergantiños, e como sabedes, se implicou ata levar paus no lombo naquelas manifestacións do ano 77 en defensa da praia de Baldaio. En que non mo creades, houve un tempo non que non se podía estudar galego nas escolas. Podes facer, é verdade, non que non había radio nin televisión galega, que estaba mal visto, e que os artistas, a primeira condición que tiñan para subir o escenario era cambiar de lingua. E se falabas en galego era para facer o ridículo. O Xestal, grazas ao seu talento e a súa inteligencia, deulle unha volta a todo iso. Pero o Xestal, finalmente, atopou a felicidade aquí, en Lema. Pintou a bandeira galega na súa casa, e viviu como un labrego, como sempre quixo, na compaña da Sonai, esa casa de portas abertas, onde entraban músicos, entraba talento e entraba a vida. E aquel día, efectivamente, implicándonos no seu contexto, a manifestación do 8 de maio foi 8 de maio de 1977 contra a destrucción por parte daquela empresa areira da praia de Baldaio. Levou paus a Eito Moncho Valcarce, ao crego das Encrobas, Xanfraga, que por certo le pedime que excusase a súa ausencia hoxe, pero estará, e levou paus a Eito o Xestal. E Xanfraga lembroume aquel romance que algúns tamén lembrades, non, Evencio? A ver... 8, como é? Sabe de memoria? A ver, Benzo sí que o sabe. 8 de maio, houbo guerra en Baldaio. Discursos en Lema e feira en Carballo. Como é? Moscaron as bestas e mandou carallo. Galiñas e ovos, queixos e patacas andaban a rolos debaixo das patas. Isto está na memoria de todos nós e supoño que se vai reivindicar. Estou certo que se vai reivindicar moitas veces este ano. Pero descubrín hoxe, na revista Teima, naquele tempo, publicou outro poema que quizás está máis esquecido, falando do mesmo tema que dicía: caciques de Bergantiños, que mangoneades Carballo, o inferno agarda por vós, pois tedelo ben ganado. E a mártir Galicia chora por ter fillos tan malvados. Caciques de Bergantiños, que mangoneades Carballo, chuchando o sangue do povo e o froito do seu traballo. Non estedes xa de cote a pisarnos e roubarnos, viles e famentas feras, arredade de Baldaio, deixade o que non é voso e de comer o carallo. Falou, Carlos, falou ben. Un suplemento moi fermoso, ese xeito de honrar os seus restos mortais con ese traslado ao cemiterio. Pero creo que, agora que descubrimos, que ele había estar ben contento de verse aquí, entre sacerdotes e pobres. Ele era o seu mundo. Dixen que era un gran artista, e tamén outra faceta era a de músico. Eu traballaba nun programa, contillo a Lupe, naquele tempo, non vos acordaredes, na televisión galega, un programa que se emitía os mércores, e logo vou cambiarlo de día porque non funcionaba ben. Hai moitos anos, como se chamaban? Chamabanlle Luar. Entón chamei era guionista, chamei ao Xestal, e dixen que tiña que vir, e dixen, pero ademais de contar contos, eu sei que gravaches discos, verdad? Si, gravei, ben, pois temos que facer un playback. Aí faise de mentira, faz que cantes pero non cantes, e tens que traer o máster. O máster, si, tens que traer un máster. Si, home, si, unha cinta aberta de 2 pulgadas e tal, si, vou traer. Chegou cunha cinta casete que poñía ACDC. E ese foi o máster de apaga o candil, marica, chus, chus, apaga o candil que ten moita luz, moita claridade. Apaga o candil e chégate alá.
Así fixo Carlos Osestal. Temos del moitas imaxes e aquí hai moitas persoas que compartiron con el moitos e moi bons momentos. E por iso a lembranza ten que ser unha lembranza de sorriso e de agradecemento, de poder compartir con el eses bons momentos, non? De sempre contarnos eses contos, esas poesías, esa maneira de entender a vida que era con unha intensidade tremenda, non? Teño compartido con el tamén, bueno, pois moitos desplazamentos ata o Seixo, pois porque el participaba moi activamente en aqueles tempos, non? E, ademais, cunha implicación absoluta cando foi o tema da ría de Baldaio. E temos a imaxe de Carlos Osestal co seu megáfono, informando a xente que asistira a esa manifestación de por que estábamos ali, que había que facer, como había que ir hacia baixo, hacia a ría. Son lembranzas que un nunca poderá esquecer. E hoxe seguimos con el, porque mentras que todos nós o lembremos, Carlos Osestal permanece entre nós e sigue con nós. E seguirá sendo unha guía e un exemplo de compromiso, un exemplo de amistade, de cariño aos demais, de desinterés absoluto. El ten participado en moitísimos actos sin cobrar un céntimo, simplemente pedindo que depois que o leváramos a casa outra vez, porque non tiña maneira de ir, a non ser cando era día que o iba na Vesta, non? Pero, senón, tiñamos que leválo ata lá. E ten participado en moitísimos actos. Por tanto, o meu agradecemento a todas as entidades e persoas que compoñen esta comisión de traballo para seguir lembrando a Carlos Díaz Osestal, en especial ao coro Aires de Bergantiños, que el foi o fundador, director, e que tocou o bombo tamén e outros instrumentos, e tamén, por suposto, a Asociación Cultural Lumieira. E a todas as persoas que a título individual así o fan, e, por suposto, tamén a Voz de Galicia. Eu creo que daquela ainda era, non sei se era Radio Bob Xa ou ainda era Antena 3 Radio, cando semanalmente tamén participaba nos programas, era Antena 3 Radio, non? Bueno, pois, efectivamente, os tempos lévanos aquelas emisións tan extraordinarias, non? Bueno, pois que viva por sempre, non, Carlos Osestal, que teñamos sempre o humor que el nos transmitiu, e que ao longo deste ano poidamos disfrutar de moitos encontros con el e tamén de algúns dos chistes que el nos contou, e que eu, sendo neno moi pequeno, lembraba de escoitar en aquela emisora que era EAJ41, que poñían os discos dedicados, e había moitísima xente que pedía os discos de Carlos Osestal, non? O do Autobús, o do Crego, bueno, moitos que el despois ten editado en cintas. Teñamos a oportunidade de acompañalo. O ano 2023 conmemoramos o 30 aniversario do seu cabo d'ano, o 90 aniversario do seu nacemento. El repousa aquí, acompañado da súa nai e dunha nena pequena. Por lo tanto, ahora a señora María vai facer a ofrenda floral a Carlos Díaz Osestal, a súa familia, e a todas as persoas que con humor e con compromiso loitaron por facer un país de agradecemento e de combate permanente. Muchísimas grazas.